A casiña de Buláns. Nunha pequena aldea chamada Buláns había un cole pequeno pero moi bonitiño. Na clase de primeiro había 7 nenos e 10 nenas. Encantaballes traballar e non querían ir para casa. Un bo día chegou unha visita inesperada. Era un león que se chamaba Leo León. Leo era moi simpático e falador. Aínda que parecía de peluche, non o era. Contoulles que dende facía algún tempo vivía na biblioteca do cole. Díxolles que o que máis lles gusta do mundo é ler. Tamén lles dixo que polas noites levantábase e ordenaba a biblioteca. Cada día que pasaba facíanse máis amigos. Xogaban xuntos, lían contos, participaban en concursos. Leo León era tan bo amigo que ás veces lles daba agasallos. E como pasaban tamén eran felices. Decidiron facer unha casa pequeniña e quedar a vivir no cole. E foron felices para sempre.